Para o estudo dos métodos empregados na manufactura do ouro prerromano é necesario diferenciar tres etapas: a preparación da materia prima, a transformación do metal e a decoración das pezas. As pezas áureas máis antigas datan do Calcolítico peninsular. O proceso de fabricación era o seguinte: unha vez obtido o ouro, a primeira fase consistía na fusión, fundir o metal nun crisol a altas temperaturas. Desta maneira, eliminábanse impurezas e conseguíase homoxeneizar o metal. Finalmente, vertíase o metal líquido nun recipiente cunha forma previa determinada. Entón, procedíase o martelado e o batido. O martelado consistía no golpeo directo sobre o metal enriba dunha superficie axeitada para conseguir a forma que se quería obter. O batido diferenciábase do martelado en que era preciso interpoñer un material flexible entre o metal e o resultado eran pezas laminares moi finas. Por último, o acabado da peza acadábase mediante a limpeza e o abrillantamento do metal. Por medio da abrasión, limpábase primeiro a cara externa visible da peza para logo darlle brillo por fricción. En canto á decoración, nesta etapa as técnicas máis utilizadas eran o repuxado, que consistía na realización de motivos cun cicel ou cun punzón no reverso da peza para que o relevo saíra no anverso e quedase marcada a figura en relevo. Se a técnica, pola contra, se facía dende o anverso, recibía o nome de embutido. O puntillado era outra técnica realizada cun cincel dende o reverso da peza conformando así diversos motivos. A decoración incisa realizábase mediante a incisión dun buril sobre a peza que estaba situada sobre un soporte firme. A tecnoloxía do ouro era sinxela nesta etapa. Estes mesmos procesos continuaron a empregarse durante o bronce antigo. No bronce medio, non obstante, tivo lugar unha innovación, a técnica de baleirado en molde, que consistía en introducir o metal líquido nun molde previamente preparado. Posteriormente, co martelado dábase a forma definitiva á peza e facíase, por último, o pulido e o limado. A medida que avanzaba a idade de bronce, incrementouse a produción e o repertorio de pezas, entre as que destacaban as diademas, as gargantillas de tiras, as pulseiras e os brazaletes ou espirais, entre outras. Froito da evolución anterior e das influencias externas, a partir do bronce final conformáronse na fachada atlántica ámbitos tecnolóxicos distintos e diferenciados. O máis característico da etapa foi que apareceron pezas compostas e aleacións voluntarias na fabricación de xoias. Ata entón, o ouro puro tiña porcentaxes de prata e cobre. Non obstante, a partir do 1500 a.C., as pezas de ourivería de Europa Occidental contiñan importantes porcentaxes de cobre e prata, que só puideron ser froito de aleacións voluntarias. Estas aleacións proporcionaban variados matices de cor e dureza á hora de traballar no metal e nas pezas. Outra característica desta etapa foi o emprego da soldadura para unir dúas ou máis pezas ou para ensamblar partes dentro dunha mesma peza. Esta era unha técnica que se usaba tanto na fabricación como na decoración de xoias. Nesta etapa, continuouse coa técnica do baleirado en moldes que derivou no baleirado á cera perdida. Esta técnica, máis complexa, consistía en moldear en cera de abella un núcleo coa forma desexada. Este núcleo era recuberto de arxila. Conseguíase así un molde de fundición en oco. O ouro fundido, cando se solidificaba, reproducía a forma do núcleo. En xeral, nesta etapa xa houbo un importante coñecemento do metal e un manexo maior de técnicas complexas. Coa chegada dos colonizadores mediterráneos ao sur da península, século VIII a.C., produciuse un cambio na tecnoloxía do ouro. Apareceu un período orientalizante sureño que logo se estendeu ao resto da península. Non obstante, no noroeste, estas innovacións non xerminaron ata a época castrexa. A ourivería castrexa adoptou estas novidades e continuou coas aportacións autóctonas. Nesta etapa, facíanse motivos decorativos xeralmente xeométricos e variedades formais orixinais e independentes das dos outros territorios.
O cénit da ourivería castrexa estivo constituído pola mestura de tradicións da Idade de Bronce cos influxos mediterráneos. Continuou a produción de ourivería case exclusiva en ouro e as pezas seguiron a ser macizas e pesadas. As técnicas de fabricación continuaron a basearse na fusión previa da materia prima, no baleirado en molde e na cera perdida. As técnicas decorativas tradicionais, como o repuxado, seguiron vixentes, pero apareceron outras produto da evolución local da ourivería, como a estampación por impresión, que consistía en presionar a peza a golpe de martelo cun punzón metálico sobre o reverso dunha lámina. Tamén se podía estampar en molde. No caso da estampación repuxada, a imaxe aparecía polas dúas caras da peza. A filigrana, por outra banda, consistía en soldar finos fíos dourados a unha lámina ou peza para formar así motivos decorativos. Outra técnica de orixe mediterránea que se incorporou á ourivería castrexa foi o granulado. Con el, adquiríronse caracteres moi refinados e non igualados ata hoxe. Esta técnica consistía en formar motivos diversos mediante a soldadura de gránulos ou esferiñas áureas. Algúns destes gránulos chegaban a medir ata 0,14 milímetros e seguramente a súa fabricación era complexa, pois consistía en conseguir que o metal adquirise forma esférica ao fundilo. Con estas técnicas decorativas conformábanse diversos motivos xeométricos: triángulos, espigados, meandros, ondas, etc. Con respecto ás técnicas de fabricación, cada peza tiña as súas peculiaridades. Dúas pezas aparentemente semellantes podían ser obtidas a través de procedementos diferentes, como no caso dos torques. As arracadas acostumaban a ter unha estrutura laminar en base á forma que se desexaba conseguir. Empregábase nelas a filigrana, o granulado e, en ocasións, tamén o repuxado. As diademas eran pezas de estrutura laminar ou ouro laminado de base, elaboradas a través do martelado e o batido, e decoradas con repuxado e estampado. As contas e colgantes dos colares articulados acostumaban a ser ocas e eran fabricadas a partir dunha lámina batida decorada a base de filigrana e granulado. Pouco ou nada sabemos dos facedores dos torques a gas o que vemos a través da súa propia obra. Dada a extraordinaria calidade do seu traballo, é obvia a súa destreza e experiencia nas técnicas de fundición, fabricación e decoración. Polo tanto, supónse que existiron ouribes especializados dende o segundo milenio antes de Cristo. Tense teorizado sobre a posible existencia da figura do ouribe ambulante que viaxaba coas súas ferramentas e experiencia. Temos a hipótese do obradoiro ambulante que daba servizo a unha ampla zona xeográfica, aínda que tamén se recoñece a posibilidade de que existise un obradoiro ou centro de produción estable ou semipermanente que recibía encargos a distancia. Namentres non existan datos arqueolóxicos, non poderemos establecer con seguridade a existencia destes obradoiros. En base ás estruturas e vivendas dos castros, podría dicirse que existía unha organización social pouco complexa ou xerarquizada, sen vestixios de necrópoles ou enterramentos. É posible deducir tamén que había consolidados varios niveis de especialización do traballo, produto dunha organización social concreta onde o artesanado traballaba para unha elite determinada ou para a comunidade. Os produtos áureos resultantes, elaborados de maneira minuciosa e técnicamente complexos, reflicten a importancia dos ouribes como especialistas necesarios dentro destas sociedades castrexas. Sociedades estas que, polo menos, atesouraban riqueza en forma de bens de prestixio e, posiblemente, tiñan relacións comerciais externas.